Galega 70 vai ser unha das maiores mostras retrospectiva da banda deseñada galega dos anos 70 que xurdiría a raíz da investigación realizada para a miña tese de doutoramento na que se observou non só as obras pioneiras do cómic galego senón unha gran cantidade e variedade de obras que merecía a pena recuperar e amosar ao público en xeral, dado que boa parte delas permaneceron esquecidas e que conviñan sacar a luz. Temos, polo tanto, unha gran cantidade de obras orixinais, de reproduccións de distintos medios, dende xornais, revistas, fanzines, onde podremos observar non só o ambiente político e social da época, senón toda unha manifestación de liberdade, anti-autoritarismo, sempre a través do medio da expresión gráfica da banda deseñada.